as antigas instalacións da ETEA, máis de 100.000 metros cadrados nun enclave. É tamén un lugar de encontro para os vigueses. Pero para que iso sexa posible, Vigo e cada unha delas ten responsabilidades moi claras. Sabemos que a Xunta de Galicia non crece, que perde emprego, industria, comercio e población. Igual facer a foto que as obras, o curioso de todo, de sempre, a Xunta eu creo que está facendo o que lle corresponde, investir, paralizada pola decisión dun alcalde, que en vez de promover o viario principal, o que está coloreado en color amarello, é titularidade do Concello, é o viario que, polo que se entra neste ámbito, que remata na Plaza de Armas e polo que discurren os servicios básicos, abastecemento, saneamento, pluviais, telecomunicacións, que dan servicio ás parcelas que están colindantes. Pois ben, os ámbitos que son titularidade da Xunta de Galicia son, como ben dicía a deputada, o PS5 e o PS6. No PS5, para que nos entendamos, é onde estamos licitando a explotación e a rehabilitación da cafetería para disfrute dos visitantes, e no PS6 é onde estamos urbanizando para a ubicación de distintos usos como esa residencia de maiores. Pois ben, foi no verán do ano 24 cando o alcalde e o presidente da Xunta de Galicia adoptaron varios acordos verbais. Un deles era recuperar esas instalacións da ETEA, e dende o primeiro minuto dende a Xunta de Galicia nos puxemos a traballar, fixemos unha xuntanza un 18 de xullo do ano 24, o señor alcalde, o señor David Regades, o delegado da Zona Franca e eu persoalmente como conselleira, e adoptamos un acordo verbal baixo a lealdade institucional a que nos debemos as administracións, que foi dado a coñecer ás administracións públicas. En ese acordo dicíamos que a Xunta de Galicia financiará o 100% da urbanización dese viario de titularidade municipal, a cambio Zona Franca executaría esa urbanización e tamén un aparcamento soterráneo que explotaría económicamente, porque ten que ter rentabilidade económica para poder realizar esa actuación. O Concello de Vigo simplemente poría a disposición dos terreos da Zona Franca porque non quería poñelos a disposición da Xunta de Galicia. Pois ben, dende ese momento, dende o punto de vista da lealtade institucional, dende a Xunta de Galicia, puxémonos a traballar arreo, trámites administrativos, trámites de intervención, trámites xurídicos. Efectivamente, en maio de 2025, no Executivo Galego, en Consello da Xunta, aprobamos ese compromiso, ese convenio consensuado polas tres partes e a dotación orzamentaria de nada máis e nada menos de 10,5 millóns de euros para que Zona Franca fixera esas obras de urbanización no viario titularidade municipal.